Vulneración dos dereitos sindicais, acoso e malas condicións laborais. Eses son os principais problemas aos que se están a enfrontar os traballadores dunha empresa de transportes de Pontevedra. Estas acusacións por parte do sindicato CIGA veñen tras a elección dunha nova delegada de persoal. Segundo representantes sindicais, a empresa Transportes Montes Orozco modificou os horarios e rutas dos camioneiros co objetivo de favorecer a unha das candidatas. A empresa facilitou que houvese unha candidata pola oficina, que, bueno, tería toda a realidade, pero é unha candidata que dá esa casualidade que é a filla do jefe, e moi curiosamente, ese mesmo día, a todos os transportistas se lles imposibilita cambiándolle rutas e modificándolle os descansos para que non poidan ir a votar. É dicir, só puderon votar as persoas da oficina, o propio candidato estabas por fora tamén, sí. Pero deso de que o propio día que iba a ir a votar lle dicen, non, tú te marchas e cambiaronlle todas as rutas. Estamos falando de rutas internacionais, rutas de camioneros que se pasan a semana fora da casa. Tras estes feitos, a CIGA impugnou este proceso e, grazas á Inspección de Traballo, finalmente repetiránse as eleccións. Sen embargo, a resposta por parte da empresa a este suceso foi a imposición dunha sanción a Manuel Pazos, outro candidato. Unha sanción por non obedecer órdenes, e volvemos a empezar outra vez, órdenes derivadas cos cambios continuos e modificacións nas condicións e nas rutas que están facendo os traballadores. Entón, por iso nos entendemos que isto xa supera o que é o acoso personal hacia o compañeiro, que tería máis motivos suficientes para entender que é un acoso personal, e entendemos que é moito máis grave. Os representantes sindicais están convencidos de que estes feitos superan o acoso laboral. Por iso acudirán á Fiscalía para que investigue se está a vulnerar o dereito da liberdade sindical. Pero a CIGA non se queda aí e denuncia tamén as malas condicións laborais que están sufrindo os camioneiros da empresa de transportes Montes Orozco. Xornadas de 15 horas, porque claro, na carga este compañeiro ten que estar. Na descarga, este compañeiro ten que estar. Non, temos que cargar e descargar personalmente. É así, son materias peligrosas. Falta man de obra, evidentemente, pero en vez de contratar máis man de obra, o que están facendo é machacar a xente que teñen aí. Meténdolle máis horas de transporte, máis rutas en riba e demais. Estes camioneiros realizan xornadas de 15 horas nas que conducen unha media diaria de 700 kilómetros. E todo isto por salarios que non superan os 1.000 euros. Unha situación descontrolada e que, segundo a CIGA, está empeorando nos últimos tempos.